que diga ben. Ou como queiras. Se queres dar 2 ou 3 minutiños para que entre. Sí, como diga, cando vi se vea. Mira, debe ser a primeira vez dende a pandemia que xa o aforo se completou. Porque... Sí. Sí, me parece moi bien. Sí, eu creo que sí. Bea dixo que estaba, ¿no? Agora sí. Vale, perfecto. Sí, vale. No, podes empezar, si non se está grabando. Bueno, pois moi boas tardes a todas e a todos, especialmente a ti, Sonia. Benvidos a esta casa, a esta provincia, que con moitísimo orgullo, con moitísima satisfacción, acollemos esta xornada nun día de xullo, no que temos o privilexio e a fortuna de contar contigo aquí, non? Así que tamén pois, un saúdo a todas as persoas que nos están seguindo en directo dende a canle de YouTube, grazas tamén a esta retransmisión en streaming que facilitan os servizos de audiovisuais desta excelentísima Deputación. Quero dar tamén a benvida a esta casa ao alcalde da Pastoriza, Primitivo Iglesias, un grandísimo amigo, unha persoa que lle teño un especial cariño, que hoxe tamén nos acompaña aquí, evidentemente, Sonia e da Pastoriza, así que, pois, agradecer tamén a túa presenza aquí e tamén a túa tino como concelleiro da Pastoriza. En primeiro lugar, pois, evidentemente, a protagonista hoxe é Sonia, por todo o que representa, por todo o que significa, pero como deputado provincial, pois é a miña obriga darlle a benvida, como decía, este Pazo de San Marcos, no que hoxe vamos a ter a oportunidade pois de asistir a unha conferencia excepcional a cargo dunha muller excepcional e dunha experta de primeiro nivel a nivel mundial. Como ben saben, pois contamos ca doutora Sonia Villapol para ofrecernos información relevante, non? De calidade e, sobre todo, documentada sobre a pandemia da COVID-19, non? Algo que veu para cambiar directamente as nosas vidas. A investigadora lucense de Bretoña, na Pastoriza, como adiantaba, conta cunha sólida traxectoria profesional no estudo dos procesos que se producen como consecuencia dun dano cerebral. As súas investigacións converterona por dereito propio nunha das grandes especialistas no eido da neurociencia. Coa chegada da pandemia da COVID-19, a doutora Villapol ven orientando a súa actividade o estudo dos posibles efectos neurolóxicos do virus nos distintos tipos de pacientes. Un labor que a converteu nun corto prazo de tempo nun nome de referencia da proxección internacional, reclamando tanto en foros especializados como en prensa, radio e televisión. O currículum extensísimo académico da autora Villapol é un claro exemplo da excelencia profesional, capacidade de traballo e versatilidade. A súa experiencia levouna a traballar, ademais de en España, en países como Francia ou Estados Unidos, desempeñando o seu labor tanto nas máis prestixiosas institucións privadas como no sector público.
Sonia Villapol licenciouse en Bioloxía Molecular na USC e doutorouse en Neurociencias na Universidade Autónoma de Barcelona. Logo traballou en París e no ano 2010 trasladouse aos Estados Unidos. Alí desempeñou importantes labores e achegas á ciencia e dende o 2018 é a xefa do laboratorio do Instituto de Investigación do Methodist Hospital de Houston, en Texas. Actualmente tamén dá clase en neurociencias no Weill Cornell Medical College de Nova York. Como avancei, dende o inicio da pandemia, é membro do prestixioso Grupo de Estudo Internacional e Interdisciplinar COVID-IRT, que agrupa a especialistas das principais universidades e centros de investigación do mundo. Nesta pandemia ten amosado un compromiso especial pola divulgación, facendo fincapé en entender os riscos, contar con información axeitada e tomar conciencia da necesidade de respectar as medidas de protección e as indicacións das autoridades sanitarias. Feita esta pequena e humilde introducción, quero personalmente agradecerlle a Sonia a súa presencia aquí, porque non só por o prestixio que lle das a esta provincia de levar o nome de Lugo por o mundo adiante, por ser un referente, para os que temos neste momento a responsabilidade de ser políticos, é moi fácil decir que hai que investir máis en investigación, que hai que investir máis en descubrir cales son as causas do que ao final despois nos facilita a toma de decisións, pero bueno, hai que ser realistas, non? Neste momento, por o menos o que na miña persona non teño ningunha capacidade de poder facilitar eso, pero como persoa que son vencella da universidade, si che digo, Sonia, que son consciente da importancia que ten a investigación non só no noso país, senón como demostrou a pandemia a nivel mundial. Polo tanto, se algún día, o digo desde a máxima das humildades, teño a fortuna, o privilexio de poder ostentar algunha responsabilidade que me permita determinar ou incluso afondar máis nesa investigación científica, non dudes que así se fará. Porque se algo aprendimos desta pandemia é que precisamente sin investigación non hai presente, non hai futuro, e dificulta moitísimo o descoñecemento na toma de decisións a posteriori, que é o que ao final temos que facer os políticos. Así que, evidentemente, unha situación como esta da pandemia sí que evidencia algunhas cousas e que non podemos ceder nesa loita a prol da investigación, da xente que está na universidade e, sobre todo, en reter o talento, porque un país como España non se pode permitir o luxo temos aquí unha mostra de deixar escapar a xente tan interesante, tan importante como o noso país como eres ti, Sonia. Así que, insisto, hoxe temos o luxo de poder escoitarte cunha conferencia que leva por nome As pegadas do COVID. Benvida a túa casa, Sonia, e gracias por estar hoxe aquí. Todo para ti. Moitas gracias, Sonia. Perfecto, pois nada, que vou dicir, non? Graciñas, gracias, Pablo, por esta presentación tan impresionante. E, bueno, agradezcoche moito todas as palabras e penso que se fai con consentimento e que as dis de corazón, non? Entonces está ben que escoitar de vez en cando esa concienciación por parte dos políticos, non? En canto ao respeto e apreciación pola investigación e pola ciencia e oxalá no futuro as cousas, para os que estamos fora e os que están aquí traballando en investigación, sexa mellor, non? Esa é a idea que queremos para todos no noso sector e mentras tanto seguiremos traballando lá onde nos den as oportunidades, porque en ciencia é iso, son portas abertas e oportunidades, e lá onde vayan temos que irnos para poder avanzar, non? E ben, graciñas primeiro a Deputación de Lugo por abrirme as portas deste impresionante pazo, non? Isto é como un soño dar unha charla aquí, é un pouco impresionante, impresiona moito, non? E por suposto, grazas á organización, a Raquel, a Eva, e todo o mundo, a Silvia, todo o mundo que me animou a
a dar a charla e que me trataron tan ben, non? E que organizastedes todo isto estupendo. Isto é de luxo, vamos. Que vos faga aquí vir un sábado pola tarde para traballar, faime sentir un pouco culpable, pero bueno, porque de todas formas eu estou de vacacións, pero ben, graciñas e agradezco moito, non? E, por suposto, aos que estades vendome agora por screening, pois, hola, saúdos boas a todos e todos os que vexo unhas caras coñecidas por aquí, moitas, e bueno, unha xente que non coñecía en persoa e outra xente que sí, pois agradezco-vos moito a todos e todas que vos desplazarades dende a estrada, desde Carballo, dende moitas partes, non? Pois así que graciñas e, por suposto, dende Lugo. E como non, a meus pais, a meu irmán, as miñas pequenas e o meu home que están aquí tamén nas primeiras dúas filas, pois hoxe van ter que aguantarme, non lles queda outra. Así que, se me permitides, quero vos comentar que a probabilidade de que eu contaxe é mínima, porque fai un par de horas acabo de facer o test dos antíxenos e deu-me moi negativo. Polo tanto, teño unha distancia de seguridade bastante prudente e estou vacinada dende decembro, así que non creo que teña ningún tipo de risco. De todas formas, teño o medidor de CO2 aquí, que estou controlando, que se suba un poquinho tamén vos aviso e marchamos todos para fora. Así que, se me permitides, vou sacar a máscara que así falo un poquinho máis cómoda. Pois, como espero non aburrirvos moito, que a charla vai o máis fluida posible, polo tanto vou ir tirando, como decimos pola terra chan. O que quería comentar era máis que nada parte da miña investigación que se dedicou á COVID persistente, ás pegadas da COVID, digamos, no eido da COVID persistente, da COVID de longo recorrido. Pero tamén parecíame moi útil e parecíame imprescindible botar unha ollada atrás e repasar un pouquiño moitos aspectos da pandemia e moitas investigacións que se levan a feito neste ano e medio, estes 18 meses que parecen unha eternidade, non parecen 10 anos de intensidade da COVID, pero quería facelo. E como non, hai que empezar por este vídeo. Este vídeo pedistesmo vos aquí do Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo. A min non son unha persoa que me goste moito escoitarme, pero, bueno, farei o esforzo. É un minutiño solo. Este vídeo gravei no 12 de abril do 2020 e pareceme un detalle e algo que me quería mostrar antes de empezar, non? Hola, ¿qué tal? Son Sonia Villapol, son de Bretoña, de Lugo. Mando esta mensaxe dende Houston, no estado de Texas, en Estados Unidos. Son científica, levo xa aquí traballando neste país ao redor de 10 anos. E quería vos mandar dúas mensaxes importantes. A primeira é que teñades esperanza, que teñades confianza en que os investigadores estamos traballando moi duro nesto e estou segurísima de dentro de pouco vai ser unha vacuna eficaz que se vai distribuir a nivel global, vai chegar a todo o mundo. E tamén se está traballando moi duro nos tratamentos máis eficaces e mellores. Polo tanto, hai que ter paciencia, algo desto bon vai sair. E a segunda mensaxe que teñades en conta que este virus pode entrar nunha montaña rusa, de subidas e baixadas, pode volver a pasar o que pasou nestas semanas pasadas, polo tanto, moita precaución, moito respeto, hai que sair á rúa con precaución, con protección, e nada, non queremos encher os hospitais outra vez, polo tanto, hai que ter cuidadiño. Nada máis, moitos ánimos, moita forza, desta sálese, e nada, ata vernos, ata loguiño, chao. Hola, que tal? Non, outra vez non. Son de Pois ben, ata vernos e aquí estou, non? E ben, graciñas, foi a primeira ventá que me abristedes un poquinho para chegar a xente. A partir de aí empecé a recopilar información e fixadevos o vídeo foi no mes de abril, o 12 de abril do ano pasado, e estamos hoxe a 31 de xullo do 2021, 18 meses despois.
e como evolucionou, non? Como cambiou todo. Pois xa temos 8 vacinas aprobadas, 11 autorizadas que están a piques de aprobarse. Aquí tedes unha lista delas, todos, bueno, a maioría coñecéis: Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson, CanSino, Sinovac. Son as vacinas que están a administrarse en todo o mundo. Por lo tanto, sí, hai unha vacina, é máis dunha vacina. En canto a tratamentos, esta é a realidade tamén, un montón de tratamentos que se están probando. Hai 24 deles con moi boas perspectivas, principalmente eu descataría os anticorpos monoclonais, non? Porque son os máis eficientes en canto a que podemos diseñalos en contra das variantes, non? Entón, son os que realmente axudan a xente a sair dos hospitais. O Remdesivir, que foi aprobado xa en outubro do ano pasado, non? E dexametasona, que tiven a sorte de traballar con este fármaco no meu laboratorio, e seguimos traballando, investigando, non para COVID, pero para danos cerebrais, e outra promesa tamén está aprobada, non? Entonces, seguen moitos, non hai aínda un antiviral que cure da COVID, polo tanto, aínda hai moita máis investigación que facer. Estes todos fármacos o que fan é reducir o tempo de hospitalización e axudan, é dicir, as taxas de mortalidade dos enfermos da COVID baixaron debido a que existen a existencia destes fármacos, non? Pero, desgraciadamente, tamén nestes 18 anos estivemos vendo esta páxina da Universidade de Johns Hopkins cada día e como iban aumentando estes números, non? Van 4.200.000 persoas que faleceron pola COVID, casi 200.000 casos positivos, persoas que se infectaron e que ven que desta hai un porcentaxe do 10 ao 30% que poden vivir con secuelas ou con COVID persistente, que necesitan tratamentos e cuidados. É dicir, isto foi devastador, non? A nivel de dende a gripe do ano 18 non pasara nada semellante, e é aterrador ver estes números, non? E non só son números, é dicir, son vidas perdidas e un desgaste socioeconómico brutal, non? E o que fixemos foi, basicamente, dende que tiñevemos un pouco de coñecimentos científicos e investigadores da dimensión do virus, non? Do que podía ser a pandemia, pois houve un volco tremendo, non? Para intentar investigar o antes posible e acadar financiación para facer isto que rematara, non? Vou-vos facer unha cronoloxía nunha soa diapositiva moi simbólica, non? 1 de decembro informouse da aparición da COVID. O 10 de xaneiro xa se secuenciou o xenoma da COVID, que ten 30.000 bases, foi moi rápido secuencialo. O 15 de xaneiro o NIH, os Institutos Nacionais de Saúde dos Estados Unidos, xa empezaron a diseñar a primeira vacina do ARN, de nanopartículas, de Moderna. O 16 de marzo a Moderna xa empeza a fase clínica 1 e 2. Tamén no mes de marzo, uns institutos nunhas montañas de Montana, nos Estados Unidos, empezaron a ensaiar en primates, en monos, a vacina de AstraZeneca, non? Entonces, con financiación dos Institutos Nacionais de Saúde dos Estados Unidos. Por lo tanto, isto foi un tiro a unha, non? Había unha idea que era atopar unha vacina canto antes. Entonces, todos os países estaban cooperando nas medidas no que podían, non? Había que facer fases solapadas, e era unha axuda, un esforzo internacional. Isto non era un liderazgo, nin era unha carreira. Sempre dixen que era imposible entender isto como unha carreira, non? O 2 de maio empezouse tamén a fase clínica 1 e 2 ca vacina de Pfizer. O 27 de xullo xa empezou a fase 3, é dicir, a última fase con miles e miles de persoas das vacinas de ARN. O 16 de novembro xa se empezou a informar da eficacia das vacinas. Moi boas noticias, algo sorprendente, no? 94 ou 95% de efectividade, o mesmo ca de Pfizer. En decembro xa se aprobou por primeira vez nos Estados Unidos a validación da vacina como
as vacinas de emerxencia, non? Para administrar. E xa nos empezaron a administrar esta vacina o 11 de decembro ao persoal sanitario e aos profesionais da saúde, non? A miña primeira dose puñeron o 23 de decembro, non? E ben, pero antes que todo isto pasara, isto foi unha cronoloxía moi rápida, pois estábamos no medio da pandemia, non? Estábamos intentando informar o mellor que podíamos sobre que se pode facer cando non hai vacinas. Entonces había que escribir uns artigos aí o que iba escoitando por Estados Unidos e o que me informaban os meus colegas e o que debatíamos nas nosas reunións en canto en que desencadenaría todo, non? E, por suposto, había que a xente tiña que ser moi empática e entender que isto era un estado de emerxencia e que había que cooperar, non? E foi cando era o tema de quedarse na casa. Entonces isto era fundamental para baixar a curva, non? Todo o mundo se acordará. E ben, os augurios, que podían me chamar un pouco meiga, pero non, porque era todo o mundo o sabía, non? É dicir, cando invirtes moitísimo diñeiro e cando hai unha cooperación científica internacional a ese nivel, é imposible que non salga algo, non? Entón, estábamos moi seguros de que unha vacina iba a sair, e iba, sí, porque non quedaba outra, non? Cando hai todas as mentes e todo o apoio para investigar un tema, sempre sae algo, non? E sobre todo a financiación, miles e miles de billóns de diñeiro que deron todos os gobernos prácticamente. E ben, na Voz de Galicia tamén escribí moitísimo, estes todos os artigos no meu blog de investigación en ciencia, pois empezábamos a falar sobre a carga viral, se é realmente, estes todos escribínos no mes de marzo, estaba tan, non escribira, tiña este blog dende fai 10 anos, e escribí máis no mes de marzo que en 10 anos, non? De feito, despois bloquearonme o blog, porque era un pouco demasiado, depois empecé a escribir noutros, pero, por exemplo, mirade aquí que xa se falaba da transfusión de plasma, non? Como un dos tratamentos. Isto no mes de marzo do ano pasado. E isto era o tratamento que funcionaba moi ben cando se fixo cando ocorreu a pandemia do ano 18. Xa daquela sabían que facendo a transfusión dos anticorpos pois era unha das maneiras de curar, non? A importancia da carga viral na severidade, e incluso xa se falaba daquela do tracto gastrointestinal, non? Como as bacterias e como problemas gastrointestinais podían ser un síntoma da COVID. Non era só unha enfermedade respiratoria. Isto xa o sabíamos en marzo, etc. E, por suposto, a vulnerabilidade dos grupos que poden estar máis afectados é menos, como poden ser os grupos de maior idade, persoas con un tipo de problemas, e despois os cativos, que eran os máis protegidos. Pero era tanta información ao momento e para a sociedade que era moi difícil de asimilar, non? Entonces, en abril había un desgaste xa, digamos, emocional importante, non? Pola xente que tivo que estar enxaulados na casa, e ben, isto non todo o mundo pode levar ben, non? Persoas con problemas de vulnerabilidades de saúde mental foron os que peor o pasaron. Entón, escribín estes parte de artículos en Praza, na Voz, en abril, sobre o impacto emocional da pandemia, non? E o feito de que o virus pode subir e baixar, e isto non era algo que rematara en 2 semanas, non é o que se pensaba, non? Que todo o mundo vai para a casa 2 semanas, sae da casa e xa volven á normalidade, como no mes de febreiro. Non sabíamos que non iba a ser así. Tamén outros máis artigos, non? Que escribimos sobre outra das grandes claves que se dicía o coronavirus. É como unha gripe, é como unha gripe, non pasa nada. Un grande erro, e xa se sabía daquela que había moitos factores que eran moi distintos. Isto sabíamos ao ler o informe de Wuhan, cando se orixinou cando se empezou a falar do vírus en China, non? Pois daquela este informe de 30 e pico páxinas xa daban os datos clave que informaban que isto non era unha gripe, non era nin semellante, non? Que unha transmisibilidade, os efectos e todo era máis, tiña outra dimensión, sin dúbida. E ben, é a tecnoloxía que se desenvolveu, non? Das nanopartículas para as vacinas, que foi imprescindible. Outros e máis artigos. Isto era... Son científica, non son divulgadora, pero é que tiña necesidade de escribir sobre o que, a trasladarlle a xente un poquinho o que se estaban falando nas reunións
dos investigadores, dos científicos sobre o tema, pero o que realmente fixemos foi investigar moito o virus, non? Por exemplo, estas son fotos, teño que dicir, fermosas para o meu punto de vista, pero é o virus invadindo as células, non? A nivel distintos tecidos, son fotografías de microscopía electrónica, non? E imaxes cedidas polo NIH. Pois, nos xuntámonos, empezamos a falar en febreiro, marzo, e organizamos un equipo internacional de investigación da COVID que tiña distintos aspectos, dende a xenética, tratamentos, clínica, é dicir, xente de moitísimas especialidades. Empezamos en Houston, na zona de Texas, despois espallouse para moitas institucións a nivel universidades, hospitais, centros de investigación de todos os Estados Unidos, e depois xa fixemos máis contactos a nivel internacional, sobre todo con Italia, con países que é onde aparecía que chegara a COVID e as infeccións moito antes que en España, e tamén en China, etc. Entón, fixemos como un comité máis, un consorcio moito máis grande, organizamos algún congreso, o primeiro o 17 de abril de 2020, e o segundo xa en xullo, e onde ao mellor algún de vos coñece algunhas destas caras, pero, Don Milton, experto en transmisión, está aí, sí que, foi a que empezou a facer a vacina de Moderna, no NIH, é dicir, xente que estaba empezando a investigar temas fundamentais, empezando cas vacinas na fase experimental con animais, e despois tamén nas fases clínicas. E tivemos o privilexio de organizar congresos e ter máis información de primeira mano. Este foi un dos primeiros traballos que publicamos que se baseaba no estudio da diversidade, na diversidade do virus que se transmite e que muta e que ten distintas cambios en polimorfismos, que isto podía ser unha desventaxa en canto á detección por PCR e outras. Entón, empezouse a observar estas mutacións, pero ainda así o rango de mutacións do SARS-CoV-2 era máis baixo co da influencia, co do virus da gripe. Pero empezamos a estudiar o que é un papel moi importante, que é a transmisión, como o virus se transmitía. E ao mesmo tempo estas discrepancias, confusións, mensaxes un pouco confusos, por exemplo, caóns, que afirmaran no momento, que isto para min escandalizoume moitísimo, cando afirmaban que os asintomáticos non transmitían. E isto era unha bomba, porque o que estabas dicindo a xente é que se non tiñan síntomas non pasaba nada. E isto foi un grave erro, non? Non rectificaron tampouco moito, foi un poquinho, todos os científicos puñamos as mans na cabeza un pouco, non? E ao final saíron novos datos e volveron a dicir que sí, que de feito, non? E agora máis sabémolo máis coa variante Delta, non? Do 50 ao 70% dos contagios deben ser a fase presintomática ou a xente que nunca tivo síntomas, pero que pode transmitir. Isto é fundamental para controlar a transmisión. Este último estudio que saiu fai uns días, avalando estes porcentaxes. Isto é moi importante, porque a xente pensaba que sin síntomas, que non precisaban máscara e que non iban a contaxiar a nadie. Este anuncio da OMS, estes comentarios saíron en xuño, moi tarde, pero xa había traballos en abril que demostraban que a prevalencia de asintomáticas, de persoas asintomáticas na transmisión, é que se vía que había a mesma carga viral a xente que tiña síntomas e a xente que non tiña síntomas. E ao mesmo tempo tamén se xeraban anticorpos, a xente que pasou a enfermedade asintomáticos tamén producían anticorpos, é dicir, tiñan un sistema inmune reforzado a isto. Pero non había moitos datos, porque claro, en abril de 2020 non se facían PCRs, obviamente non se detectaba moito, e o que os datos facíase a xente que tiña síntomas ou a xente que iba ao hospital, non a todo o mundo, non os sintomáticos. Por lo tanto, era unha información un pouco confusa neste sentido, pero os datos avalaban isto. E ben, polo tanto, tan importante e canto antes foron as probas. E hai multitud de tipo de probas, dende as máis coñecidas na RT-PCR,
que obviamente detecta o ARN do virus, o material xenético, proba dos anticorpos que detecta cando realmente está a persoa curada e produciu anticorpos do sistema inmune de defensa, e depois as probas dos antíxenos cando estamos realmente infectados. Era fundamental facer test e probas canto antes para frear a cadea de transmisión. E ben, por exemplo, en Estados Unidos estabanse a desenvolver todo tipo de test, e seguen, non? O problema foi que costou moito, e segue a costar moito que as autoridades os aproben e o que se comercialicen, e non se sabe moi ben porque esta lentitude, porque son moi necesarios para cortar as cadeas de transmisión, especialmente cando non había vacinas. E por exemplo, o que veis aquí, esta é unha tira de papel que se pode, é de saliva e é moi barata, é o que se investigou e o que se intentaba comercializar. Estes xa estiveron no mercado as PCRs para facer na casa no mes de setembro, agosto do ano pasado. Escribín esta notiña tamén, non me acordo ben, creo que era nos diarios, en setembro de 2020, cando se facían estas probas de antíxenos que realmente, das probas de anticorpos ao profesorado, para cando se iban a abrir as escolas, que realmente non entendimos por que se facía así, non? Porque non estabas detectando as persoas que podían transmitir, estabas detectando as persoas curadas. Entonces, bueno, chamei esa chamada de atención que me parecía un pouquiño escandaloso que se abriran todas as escolas con estas medidas un pouquiño que non axudaban a frear a transmisión de golpe. E o ideal, isto foi en setembro de 2020, o ideal é que todo o mundo, os mestres, os nenos, as nenas, os condutores dos autobuses, os cociñeiros, todo o mundo, o persoal que traballaba nos colexios antes de abrirse, pois que refaxeran unha proba de antíxenos antes de sair da casa. Eso sería perfecto, non frenaríanse os contaxios inmediatos. Hoxe en día ainda non se pode facer isto, non case un ano despois. Por qué? Porque son moi caras as probas dos antíxenos. Eu comprei esta, aquí podedelas comprar na farmacia, e comprei esta, trouxen dos Estados Unidos a maleta chea deles, porque non tampouco sabía se aquí iba a ser doado a topalos ou non, pero sí que é. E son caros. O ideal é que che costen céntimos e que os podes facer cada 3 días, e así non tes perigo, sobre todo os cativos que non están vacinados, non teñen problema de contaxiar. E parecíame fundamental, e con isto ibanse frear os contaxios radical. Como a min, a maioría dos científicos opinábamos deste xeito. E como se entende isto? Non sei se coñece moi ben o que é o ciclo de infección da COVID. É un pouco complexo, e teño que admitir, é un pouco complexo de entender, porque cambia coas variantes. Cada variante ten maior transmisibilidade, entonces a curva tamén da carga viral cambia. Este é o original, podemos imaginar que este é o original virus, e que nos podemos contaxiar, estar en contacto no día cero. Menos dunha semana podemos xa empezar a producir máis copias. O virus ten un período de incubación, que poden ser 5 días, máis ou menos, e despois sobe a carga viral. É neste período onde detectamos por PCR. O test de antíxenos detectamos só cando estamos infecciosos, cando podemos infectar alguén, e hai un período de efectividade máis curto. Por lo tanto, que é o fundamental é detectar cando estamos transmitindo, porque aunque señamos asintomáticos, non teñamos síntomas, podemos estar contaxiando a xente. Entón, detectar estes días e frear, aislarnos ou todo isto sería fenomenal se o puderamos facer dunha maneira moi accesible, e existen a tecnoloxía, pero hoxe en día é un pouquiño cara, porque son 12, 7 euros, non vas a estar todo isto cada día gastando nestes ou cada 2 ou 3 días, non? Pero sí, cando, por exemplo, pensas que, como a min hoxe, que vou falar en público en frente de xente, pois fago para asegurarme que no caso de que estivera infectada sin sabelo, que non estaría contaxiando, momentos así excepcionais. E depois, como vedes aquí, é a curva que van subindo os anticorpos, os anticorpos e inmunoglobulinas, que isto é cando estamos recuperados e xa non somos PCR positivos. Que pasa hoxe en día? Temos a Delta, e isto cambia todo completamente, cambia moitas cousas. Estes gráficos foron sacados deste grupo de investigación de Covariance que ten os datos das variantes e a incidencia de cada país,
podedelo atopar. E como vedes aquí, esta era a variante británica, que foi moi predominante dende xullo do ano pasado hasta abril deste ano, hasta xaneiro, despois xa empezou a Lambda, a Ganda, bueno, eran distintos nomes dependendo do país, despois viñeron co alfabeto este griego, e hoxe en día en verde vedes aquí que é a Delta, non? E a Delta é moi impresionante neste sentido, non? Porque, bueno, ora vos conto por qué, pero cambia moito o panorama do ciclo infectivo. Estes son datos de Covivens, daqui da Coruña, das augas residuais, que me pasou Marca Poza, que fixeron un traballo excepcional en canto a recollida e análise das variantes nas augas residuais que che poden avanzar como 2 ou 3 semanas antes o que vai a pasar. Entonces, estes son os últimos datos que acaban de publicar, e como vedes aquí en azul, a variante Delta é a que é máis predominante. E esta creo que era a de Inglaterra, que vai baixando, a B1, 2, un 7. Polo tanto, hai unha predominación e vai haber nas próximas semanas da variante Delta en Galicia, concretamente aquí na Coruña, que esta autográfica. Que sería o ideal? Que controláramos isto de maneira exhaustiva. Esta entrevista que me fixeron en Praza comentaba isto, que é moi importante facer a secuenciación do xenoma a todos os positivos. Non é algo... Por exemplo, no meu hospital no meu hospital fixeron máis de 8.000 secuenciacións, dos 8.000 persoas que deron positivas, pois fixeron a secuenciación de todo isto, foron analizando as variantes. Isto axuda, moito en canto a saber que tratamentos hai que aplicar á xente, en canto a saber a transmisibilidade, a infección, as medidas de protección que se teñen que implementar ou non dependendo da variante. É moita información que hai se secuencias, entón eso debería ser prioridade tamén. E ben, estáse a facer, por exemplo, a David Posada na Universidade de Vigo ten un equipo impresionante, que están a secuenciar moito e traballan moi ben, e por lo tanto hai capacidade e potencial de facelo, e deberíase de facer en Galicia para ter unha idea mellor. Que pasa ca variante entón esta? Hoxe en día estamos no momento en que sabemos que é predominante, 90%, máis do 90%, en España 96%, calcúlase. Que pasa? Que ten unha carga viral moito maior. O virus adaptouse, sabe transmitirse mellor, sabe infectar mellor, sabe matar mellor, falando así, ten ata 1000 veces máis de carga viral e é máis doado contaxiarse. A incubación tamén acurtouse, é dicir, unha persoa que se infecta pode contaxiar antes. Iso hai no que ter en conta tamén en canto ás probas. Tamén a infectividade aumentou na xente que é asintomática, ata o 70%, cando co virus anterior era ao redor do 40% dos asintomáticos contaxiaban, ora estamos falando do 70%, é dicir, non sabes cando unha persoa sin síntomas pode te contaxiar, máis probable é iso que se ten síntomas. Se pensades un pouco, que é un pouco ridículo, non? A veces pensar que mirar a febre e tal, que vai ser un indicativo de que vas a contaxiar a alguén, pois o mellor é menos probable que uns días antes de teres síntomas. Probas rápidas e frecuentes é o que hai que implementar agora. Estáse facendo, li na prensa estes días, que había 17 cidades galegas con destes camións facendo as probas dos antíxenos. Eso é moi bon e a xente ten que animarse e facelo para se hai un caso positivo, pois que se pare aí a cadea de transmisión. E iso é fundamental para baixar os contagios. En canto a isto, os CDC, que son os Centros de Control e Prevención nos Estados Unidos, seguramente escoitaron na televisión seguido falar dos CDC americanos. Fai unhas semanas dixeron os vacinados todos, quitad as máscaras, non pasa nada. E tiñan razón, é dicir, é o que pasaba, os que tiñamos a vacina dende fai meses non contaxiábamos, pero que pasa agora? A Delta cambia o panorama completamente, non dá tanta protección e xa se atopou igual carga viral nas fosas nasais da xente vacinada que a xente que non ten a vacina. Entón, isto é grave, porque estamos dicindo que podemos contaxiar. E a semana pasada, o CDC outra vez unha volta á tortilla, non a din, peña, agora todos os vacinados interiores, máscaras. E a xente, claro, cánsase destes cambios, pero é que teñen razón, é dicir, antes era outro virus, e agora estamos falando de outro tipo de comportamento. Por lo tanto, hai que asimilar o mellor que se pode e facer os cambios que recomendan, porque é a ciencia, as evidencias o que mostran. E ben,
si probas canto, se sabemos que podemos estar en contacto con alguén que nos podía contagiar, probas cada 3 días dos antíxenos sería o ideal, ata que pasara este período de 10 días, de máis ou menos, ou 14 días, dende a exposición, eso sería fundamental coa Delta, non? Incrementando moitísimo máis as medidas de protección que antes. Esta é unha gráfica que diseñei eu en función a toda esta información, que temos a carga viral en vermello do virus novo, vamos a chamar así, do SARS-CoV-2, que a variante Delta, que sobe moitísimo, polo tanto é máis infectivo, pode agravar a enfermedade moitísimo máis na xente que non está vacinada, pode levar a xente que sin vulnerabilidades para o hospital, xente nova que se infecta agora coa Delta, isto ao mellor se infectara coa anterior versión do virus non lle pasaba, non? É dicir, a gravidade é maior, a infectividade tamén, é dicir, o período de infectividade dura máis tempo, o test dos antíxenos ao mellor dá positivo durante uns días máis, todo son factores a ter en conta para incrementar as medidas de protección no que se poden. E cales son? Eu creo que todos que estades aquí me coñeceis un pouco e ben sabedes que viñamos falando tantos meses que a transmisión do virus é polos aerosois, é polo aire, polo tanto, contactos estreitos en zoas de pouca ventilación, pois é mal, non? Entonces, a transmisión vía destas partículas que quedan no aire, pois é o que realmente pode contaxiar. As superficies é moi raro, é dicir, non hai ningún tipo de publicación científica que diga que alguén se contaxiou do virus por darlle a man a alguén non sei, metela na boca ou que seña. Sería moi raro e non está de momento demostrado. Por lo tanto, pensar sempre que o virus está no aire e é o que contaxiámonos por respirar o mesmo aire, compartir aire con outra xente. E isto é fundamental, non? Que temos que, coa Delta, pois encima que se amplifica todo isto. É dicir, en moitos xeitos hai que aumentar as medidas de protección, non? Se antes tiñamos unha distancia prudente, pois agora ainda máis, é dicir, tomar as medidas máis rigurosamente, e sobre todo, o tema de máscaras que vou despois un pouco. Esta información que se recopilou, está un artigo que saiu no País, que documentado polo profesor José Luis Jiménez, e que estivo unha repercusión tremenda a nivel internacional. Este artigo levou non sei cantos premios, e é máis ou menos é un exemplo moi claro de como unha persoa infecciosa que pode contaxiar a alguén, pois dependendo do tempo, pois pode contaxiar máis ou non, dependendo do que fai. É dicir, se están calados, alguén está calado, pois nunha hora solta unhas partículas virais, pero ao mellor non te infectas con esa persoa, non? Sen máscara, non? Se está falando, pois hai moitas máis partículas virais e probablemente está infectando, non? Se está gritando ou cantando, pois isto multiplícase moitísimo por moito. Entón, isto é bastante gráfico para entender o que ocorre, que é importante estar calados en sitios cerrados, ou cando se fala, pois polo menos que unha persoa fale a certa distancia, é sempre tendo eso en conta, non? O 10 de agosto do ano pasado tamén escribín este artigo para a Voz de Galicia, que decía que o virus había que ventilalo, e non con ventilador. Esta é unha foto que me puñeron da gráfica, cousa que non gustou tampouco moito a José Luis Jiménez, porque non é un ventilador o que hai que ventilar deixando que o aire corra, non? Que pase por que haxa espazo suficiente nunha sala ou interiores para que o aire fluya, non? E iso é a maneira de evitar os contagios máis efectivamente. E sobre todo as máscaras. E xa non digamos máscaras dun tipo ou doutro, pero máscaras que se fixen ben a cara, e isto xa se falou tantísimo, non? Entón, aquí vedes estas, por exemplo, que son as que están máis tapadas e non permiten que o aire saia. Por exemplo, estas pantallas solo, isto non serve para nada. Estas máscaras que son aí unha capiña tampouco, porque baixe todo o aire. É dicir, estas de tea son as peores se non teñen un filtro. Entón, máis ou menos o axuste é moi importante, pero tamén que teñen certo filtro, como a maioría, creo que todo o mundo aquí ten FP2 ou as quirúrxicas, non? Isto é un pouco, para mí resulta un pouco aburrido falar todas estas máscaras, pero simplemente eso, a idea é que as que teñen filtro e as que se axustan mellor son as máis convintes, e con isto estamos moito máis protegidos. E isto xa se sabe fai moito, non é de agora, non? A transmisión de virus respiratorios por exemplo, nos nenos e nas nenas, e aquí vedes
esta rapaciña daqui, a miña filla que está aí, Xeira, que é no ano 2018, que estaba por aí facendo uns experimentos no laboratorio na Universidade de Maryland co doutor Don Milton, e tamén estaba a Sabela por ali, pero non sei unha foto. Foi este profesor que usaba estas máquinas, que son esta especie de embudos que os cativos metían a cabeza ou as persoas para estudiar canto podían transmitir, tanto os cativos como os maiores, falando, berrando, ou etc. Isto utilizouno para estudiar e investigar os aerosois e a transmisión da gripe, o que pasaba, por exemplo, nos colexios ou nos campos universitarios. Leva 40 anos investigando estes temas. E foi o Dr. Milton o que escribiu esta famosa carta de 239 científicos que fora dirixida a ONS para que realmente tomara medidas moi serias en canto á transmisión do virus, que era polo aire, por os aerosois. Esta foi publicada o 6 de xullo do ano pasado. Era bastante significativa, sabíase que era así, non se sabe se fai 100 anos tamén. Moitas enfermedades, como veis aquí, as escolas nos anos 15, 20, en escolas está en París, en Alemania, está nos Estados Unidos, que sabían que realmente os cativos tiñan que estar no exterior ou en espazos abertos porque enfermaban menos. Isto chamábanse as famosas escolas da tuberculose de Europa. Estas fotos son escolas de todo o mundo o ano pasado. Aquí da India, nos Estados Unidos, esta é do Colexio de Pastoriza, por certo, é que os cativos tiveron que facer este cambio de mentalidade, este sacrificio tan grande de sair afora e todo isto. Este é no campus universitario en Rice University en Houston, tamén tiñen esta especie de galpóns, digamos, ou tendas con teitos moi altos e capacidade moi reducida para poucos estudiantes, en que a maioría dos campus universitarios nos Estados Unidos as clases foron virtuais. Pois foi o que se fixo, e foi moi duro, pero era unha maneira de frear os contaxios por isto, porque os cativos contaxian. Era un pouco un dogma que foi moi mal entendido e que non se interpretou moi ben, pero en moitos estudios. Dende este que saiu en abril do ano pasado en Alemania, que decía que os cativos teñen igual carga viral que os adultos, pero claro, non ter síntomas ou ter un sistema inmune unha inmunidade innata máis reforzada, pois non tiñan síntomas e non se detectaba, non se facían PCRs e non se detectaba, pero dende cativos de menos de 5 anos con igual carga viral que máis de 18, estos eran multitude de estudos que hai. Isto é un dos síntomas tamén, que teñen poucos síntomas, por lo tanto é difícil de detectar. Pero isto foi a realidade que vimos en Galicia, e ben, fíxose desa maneira, pero hai moitísima máis información de como se poden facer as cousas e creo que se vai facer, que se vai adaptar dese xeito. E por qué? Porque é importante agora, porque poden ser os colexios en setembro un dos nichos da incubación do virus, simplemente porque estamos a falar da pandemia da xente non vacinada, e os cativos está neste grupo, obviamente, a xente nova principalmente aos cativos. Por lo tanto, este artigo deste neno aquí, este artigo saquei no hoxe do teléfono, dos hospitais no sur dos Estados Unidos, que hai un récord de cativos con COVID, porque claro, o virus transmítese, chegase a transmitir, en que os cativos estén protegidos, pero algúns teñen vulnerabilidades que todavía non investigamos da abondo e non sabemos cales son e poden enfermar gravemente. Nos Estados Unidos faleceron xa máis de 400 cativos coa COVID e, polo tanto, é algo que hai que controlar. Que pasa? Que non hai vacinas polo momento e ben, este dogma o que comentaba na entrevista esta que me fixo Freire no Progreso fai uns meses, que era falso que os cativos eran inmunes. Non son inmunes, contaxianse e hai que evitar isto. Naide quere ter os cativos contaxiados. Por lo tanto, hai medidas que tomar e hai que facelo o mellor posible porque sabemos como facelo.
Este artigo saiu é unha metaanálisis, é un artigo que se estudiou todos os procesos non farmacolóxicos de protección en todo o mundo, en 20 países, e determinou que, isto publicouse un mes pasado, determinou que as escolas, o peche das escolas foi o método máis efectivo de mitigar os contagios. O segundo foi os lugares de traballo, a xente que traballou nas oficinas traballou dende a casa, despois cando pecharon os negocios tamén, e prohibición de eventos públicos. Pero fixade, algo non se fixo en España, a maioría de parte dos países fixose que foi o peche das escolas, concluíuse que foi o método máis efectivo. Pero quen quere iso, é dicir, é o peor que se pode facer, pero é o que máis, é o que causa máis dano ás familias, os cativos precisan ir aos colexios, non? Pero nas circunstancias que había no momento non se pode facer. Por exemplo, nos Estados Unidos foi un dos países que se fixo máis a educación virtual. Entón, que se plantea agora para o mes de setembro é aumentar as medidas de ventilación en todos estes sistemas, dende abrir outra vez as ventás, pero controlar máis os sistemas de filtración. Nos Estados Unidos estánse implementando, por exemplo, na zona do norte de Nova York, en Washington, máis o tema dos purificadores do aire, etc. Pero isto pode ser un poquinho... Estes son un pouco semellantes aos filtros SEPA, pero ainda filtran mellor. É o que se están instalando nas aulas dos colexios nos Estados Unidos en algúns estados, en 2 por aula, etc. Pero non é só os filtros SEPA, é dicir, é todo. Moita xente, por exemplo, houve un gran fallo as autoridades de Canadá instalaron filtros SEPA en todas as aulas, e o que provocou non baixou os contagios neste sentido. E por qué? Porque a xente relaxouse e quitaron as máscaras ou non abriron as ventás suficiente. Por lo tanto, ten que ser un complemento de todo. Entonces, dende viaxar o transporte público, que hai que tomar medidas, etc. Isto, obviamente, non é o meu tema, pero pareceme moi interesante que hai que telo en conta porque está aí a volta de esquina os colexios outra vez abertos. Despois temos tamén sistemas de ventilación, filtros SEPA a instalar, por exemplo, como te dixe aquí, este medidor de CO2 que non pode baixar de 800, ahora está en 500 e algo, así que temos boa ventilación aquí. E sobre todo as máscaras, a CDC xa mandou que os colexios cativos teñen que ir con máscaras outra vez ao colexio para o vindeiro curso. Algo moi importante que hai agora non había o ano pasado, probas rápidas, é algo que hai agora non había o ano pasado, vacinación. Os cativos a partir dos 12 anos deberían de estar vacinados, e os mestres tamén. Ben, todo este rollo conteino en todos estes colexios de Galicia que xa estarían cheos de escoitarme, e sempre repetía as mesma historia, que hai que evitar e que hai que facer, hai que evitar falar sen máscara e moito tempo nun sitio sen máscara, falar moi alto e urrar e cantar. O que había que facer era levar a máscara ben axustada, facer actividades fora o máximo que se poida e sempre medir os... Dime. Vale, sí, a ver si sei, Tati. A maioría das ocasións, nos centros, as merendas dos nenos vanse no patio. Este ano, o conselleiro, co seu protocolo COVID, recomendábase facer as merendas dentro da aula. A moita ventilación que haxa, que isto sepan, non está representado, medidores de CO2, se queres, compra o ti e paga o ti do teu bolsillo. Entonces, que opinas sobre o de merendar 25 nenos nunha aula a moito que se abran as ventanas e a porta? Tendo que quitar as mascarillas para merendar, e a parte que son nenos, falan seguido, como é normal. Sí, eu de protocolos e medidas ben sabes, Tati, que eu ni idea, e non sei os que hai aquí, xa me costa saber os que van implementar nos Estados Unidos e no colexio das miñas pequenas, non sei dese tema, pero sí que sei
os cativos a partir de 5 ou 6 anos poden contaxiar igual. Os cativos de 10 anos poden contaxiar igual que os adultos, non é porque tosen e tanto. Pero claro, é dicir, se falan preto e sin máscaras, as máscaras é algo fundamental, non? E se non hai, se é hora de comer e non teñen o espazo de unha ventilación adecuada, obviamente, se alguén está infeccioso, vai infectar a outro cativo. Eso é así, eso non se pode frear, non... E, polo tanto, hai que evitar isto e hai que ser creativos e hai que tomar medidas e implementalas para que se reduzca este risco, porque onde está o risco é onde hai que frear. Polo tanto, é dicir, todo o que se leva falado, non? E non só focalizarse nos filtros, sepa que tamén é verdade, pero tamén dar moito énfasis a poñer as máscaras ben axustadas, ou con doble capa, ou máscaras especiais que lle asusten ben a cara aos cativos, que é o máis complicado. A ventilación tamén, non? É unha lista de recomendacións, non? Por suposto, se o virus está no aire, non hai maneira de eliminalo, se hai un filtro é para que o reteña, eso xa sería moi beneficioso, non? Por lo tanto, hai que ter esa concienciación, tanto os pais como as autoridades ou os centros, saber que naide quere os cativos que se infecten, non? É que é un perigo, porque ora van ser os máis vulnerables a isto, non? Porque o resto da xente máis ou menos vai estar vacinada. E hai que facer aínda maior fincapé, maior protección para nos colexios, nestes maior en relación incluso ao ano anterior, non? Porque vai ser aí o nicho. Isto é o que se comenta entre os grupos. Vou falar rapidiño tamén das vacinas, que xa moi rápido, porque xa se escoitou tantísimo, pero xa hai 4.000 millóns de doses administradas, e isto é bestial, é incrível, dependendo dos países. Escribimos unha carta fai menos unhas semanas, un grupo liderado por Jeff Lazaros, que é un investigador da ISB de Barcelona, de saúde pública, é un experto en saúde pública e vacinas e demais, coordinou este grupo de traballo na que teño a sorte de colaborar con eles, e publicamos este artigo en Communications Medicine, que é do grupo de Nature, e que facíamos unha serie de recomendacións para distintos grupos sociais en canto á vacinación, que é moi importante ter vacina xa e acelerar o proceso, e sobre todo non deixar grupos atrás. Estivo nos medios e falouse, e cada vez que me preguntan se o digo, sempre sacan titulares así, que por suposto que estou contenta que se saian estes mensaxes, porque é moi importante vacinar canto antes a todo o mundo, novos, maiores, xente como, é dicir, tiña que ser unha prioridade fundamental, non é? Se son 24 horas ao día, son 24 horas ao día, hai que romper todas as barreiras, e solamente pedir... Pablo, que estás aquí diante de mí, isto mellor sí que podes botar un para decir, non aportar a maior parte de infraestructuras posibles para que a xente nova este vacinada canto antes, non? Facer un esforzo das autoridades para que a xente nova se vacine canto antes, porque o que comentaba antes, a variante Delta é outro virus, é outra dimensión, e pode realmente dañar seriamente. Naide quere vacinarse, naide quere infectarse da COVID, non? Polo tanto, todo o mundo deberá ter un acceso ás vacinas canto antes e non facerlles esperar, porque o risco está aí, é moi difícil, e sobre todo mentalmente a xente nova, é dicir, foron moitos meses de retencións e de todo isto. Entón, é fundamental isto, as vacinas existen e están, e hai que traelas e vacinar a xente canto antes, non? Están, e non vou ir a nada disto porque se fai moi largo, pero hai distintos tipos de vacinas. Empezáronse no laboratorio a facer distinto tipo de preparación das vacinas, despois fixéronse en cultivos en animais para mirar toxicidade, despois as fases clínicas, foron moi ben probadas e analizadas en distintas fases clínicas para probar a súa seguridade e efectividade, e ao final a produción e infraestructura de administrar as vacinas o mellor que se puido en cada país. Esta é a diapositiva que poñía ao principio, xa hai moitas dependendo dos países.
E cal sería a vacina perfecta ou a mellor? Pois, obviamente, hoxe tivemos a mala nova de que o grupo do doutor Esteban, que é a única vacina que tiña un pouco de futuro en España, pois acaba de ser desbloqueada, non? Porque ben, empezouse a administrar nos primates e un mono deulle toxicidade. Por lo tanto, bloqueouse as fases clínicas. Son malas noticias porque tiña unha vacina bastante boa e que podía sair deste país e desafortunadamente xa non vai a ser así, non? Entón, hai que seguir investigando, pero, bueno, coa visión internacional de cooperativa de que moitos países, bueno, que todas estas vacinas que temos van a mellorarse, non? É dicir, as de ARN, as de nanopartículas, etc. Cal sería a mellor? Unha que produzca inmunoglobulinas A, é dicir, que nos bloquee a parte de tracto respiratorio superior para que non poidamos transmitir. O ideal é que, dependendo, da igual a variante que veña, que teñamos protección na parte superior para que non transmitamos os que estamos vacinados, non? E isto é a diferencia. Por exemplo, isto axudaría moitas vacinas nasais, non? Que era que se falaba que se iba a facer aquí. Pois tamén as vacinas intramusculares son as que se están administrando agora, que dá certa inmunidade, pero non serían tan boas, non? En canto aos cativos, pois nos Estados Unidos aprobouse no mes de decembro as vacinas para a partir dos 16 anos nos adolescentes, e hai un 48% dos adolescentes que completou a primeira fase. Despois fai poucos meses tamén se aprobou dende os 12 ata os 16, que era o grupo que faltaba, e temos ao redor do 40% dos adolescentes cunha dose e o 28% coas dúas. E ben, é fundamental porque é certo que poden enfermar, e sobre todo é un freo para a transmisión, non? E os máis pequeniños pois van ter as vacinas aprobadas ao mellor en outubro ou así, unha vez que empecen o colexio, despois de ter os resultados de todas as fases. Se non hai nada peor, é o que esperan. Estes son uns números un pouco simpáticos, ao mellor vos chaman a atención, pero ben escoitaron estes días, non? Que nas novas que a xente que temos a vacina que nos podemos infectar. Isto era algo non pensable coa versión anterior do virus original, pero coa Delta pasa, non? Outra vez. Entonces hai que replantearse todo un pouco mellor. Estes datos proporcionounos a CDC o outro día. É dicir, que as persoas vacinadas que se infectan da COVID ten unha taxa de hospitalización inferior ao 0,03%. E destes, a mortalidade da xente que está vacinada é do 0,0005%. É dicir, xente ca vacinación completa. Iso é para que se fixen realmente que as vacinas que son boas. Isto, se comparamos con outras probabilidades, pois é menor que nos caia un raio ou que nos morramos da gripe, sin dúbida, ou que nos pique unha avispa ou que teñamos un accidente de coche. É dicir, son anécdotas e números e porcentaxes que para dar a entender que realmente as vacinas que son boas, non? E que protexen, e que é importante, a pesar de aunque nos infectemos estando vacinados. A taxa de mortalidade da COVID era do 1,8 o ano pasado, que era 3.500 veces superior co outro tipo de infección. Polo tanto, esta é unha maior diferencia que coa gripe, non? É somente deixar así como conclusión nesta parte que realmente quen non está vacinado acabará enfermando da COVID, non? Esta é unha realidade que moita xente está comentando nos núcleos. É dicir, evitar isto nun momento ou noutro, cunha variante ou outra, é dicir, é moi difícil evitar non contaxiarse, non? Porque vai para largo o tema, non? Hasta que todo o mundo a nivel global este vacinado en todos os países. Por lo tanto, as vacinas é unha esperanza, non? Ben, este é un pouco un mensaxe un pouco simplista, pero aí vai. Este artigo escribino no Progreso fai unha semana pasada, creo, e realmente é isto, non? A pandemia da xente non vacinada, entre a xente nova e os cativos. Temos unha variante moi transmisible. A xente non vacinada poden que sofran no peor, independentemente da idade. Os comportamentos de protección, a xente está moi cansa xa de veña outra vez. É dicir, hai un cansancio pandémico importante a nivel mental e, polo tanto, hai unha fase de relaxación que non axuda a isto, non?
E xa para rematar, prometo que levo esta como última parte, que quería falar do que é máis un dos temas que do meu traballo. Aquí vedes esta foto que é bastante recorreu o mundo, é un doutor nun hospital en Houston, que é o doutor Josep Barón, que é un mexicano que traballa é famoso porque estivo traballando máis de 400 días sin tomar un día libre durante a pandemia, máis dun ano indo cada día ao traballo. Fíxose famoso tamén por esta imaxe tan simbólica, non? Que é consolando unha persoa maior, non? Entón, os efectos da saúde mental e neurolóxicos vese moitos aspectos. Xa o sabíamos en marzo do ano pasado. Por que? Porque temos a evidencia dos outros coronavirus. Temos o MERS, o SARS, e sabíamos que causaban danos neurolóxicos, pero en distinta magnitude. Obviamente, estes virus afectaron un número moi inferior de xente. E coa COVID, moitos destes síntomas solapábanse, non? Canto, por exemplo, a trombose é moi típica da COVID, mareos, é dicir, xa vou por estes efectos máis adiante. Destos empecé a escribir algúns artigos en distintos medios de como infectaba o virus ao cerebro. E isto, aquí vou explicar un poquinho máis gráfico, é dicir, cando respiramos o virus, entra polas nosas fosas nasais, como veis aquí, e quédase neste epitelio, no epitelio respiratorio. Que pasa? Que estas células epiteliais poden inflamarse e danar o nervio olfativo, o epitelio olfativo. O epitelio olfativo xa estamos falando do nervio do bulbo olfatorio, do nervio olfativo. Isto xa é cerebro, isto xa é sistema nervioso central. Entón, esta é unha das vías de entrada do virus. Non hai outras, que tampouco vou aí a falar dela, pero esta é unha fundamental. Hai pérdida do olfato como un dos síntomas da COVID. Isto é unha indicación de que estamos tendo un dano neurolóxico xa a este nivel. Algúnha xente pasa e outra non, depende un pouco, normalmente, afortunadamente, é transitorio. Este epitelio rexenérase e recupérase e a xente volve ter o olfato e vai ben. E ben, en canto a danos neurolóxicos, ten un pouquiño unha lista. Os síntomas neurolóxicos que pode haber, dende pérdida do gusto ao olfato, os dos primeiros síntomas na fase aguda, ata dor de cabeza, confusión, pérdida de gusto, encefalites, inflamación no cerebro, xa poden ser máis graves, non? Hai un porcentaxe de hospitalizados, o 3% que sufren un ictus, hai moitos estudos xa deste calibre, para min, os danos neurolóxicos é o problema número 1 dos efectos da COVID, non? E tamén temos síntomas psiquiátricos, non? Dende, obviamente, a ansiedade ou depresión, que pode deberse á ansiedade e depresión que causa a pandemia en xeral, ou o efecto do virus, desta inflamación que tamén nos causa danos, e podemos desenrolar desto, non? É dende delirio, ata coma, ata... É dicir, vínose casos de psicosis, e é tremendo, non? E isto comentaba este artigo cando foi en outubro do ano pasado, unha entrevista que me fixeran ahora mesmo non me acordo, en Confidencial pode ser, non, está en galego, pois foi nun xornal de aquí, sinto non me acordo, da igual, no progreso pode ser, pois ao redor do 40 ou 60% da xente hospitalizada pode ter problemas neurolóxicos durante a hospitalización e posterior. E isto é bastante impresionante, especialmente como neurocientífica que non temos moi bons tratamentos para ningún tipo de inflamación no cerebro. Levo estudiando isto 20 anos e ainda estamos medindo fármacos e analizando como se pode reducir a inflamación no cerebro, en ictus, etc. Entón, mal. E ben, isto tamén se asociou, era un pouquiño prematuro falar, mas esta xe quedou confidencial, ou esta entrevista que me fixeron no país, era un pouco prematuro falar de Alzheimer ou de Parkinson, nunha enfermedade que ten 1 ano e medio. Bueno, tiña 1 ano, menos de 1 ano aí, non? Pero que pasa? Outras enfermedades virais de infección, viuse que isto pasaba, entón era unha evidencia de que, indudablemente, e hoxe en día xa se sabe que a xente que tiña Alzheimer de por sí e que enfermou da COVID, pois a súa demencia evolucionou, avanzou moitísimo máis e ten máis pérdida de memoria, etc. Probablemente en 2 ou 3 anos poidamos ver máis casos de Alzheimer, é dicir, neurodegeneración que é bastante importante.
E pois tamén a conexión cos intestinos, cambios da flora bacteriana en relación ao cerebro é outro tema de investigación no meu laboratorio, que estamos a mirar distintos probióticos de como mellorar isto. Sabemos que 80% da xente que requeriu hospitalización pola COVID pois non tiñan déficits de vitamina D. Por tanto, é moi importante ter un complexo vitamínico, que ter un sistema inmune reforzado para evitar isto. E a diversidade bacteriana tamén é moi importante. Tive a sorte de montar tamén un equipo de investigación internacional entre colegas de Italia, de Sevilla, de Inglaterra e de Buenos Aires, e que estamos a traballar neste proxecto que é estudiando un prebiótico que axuda a ter unha flora bacteriana máis sá, que son dos taninos, que é un extracto da castaña do quebracho, que é moi común na Argentina. Pois isto é un ensaio que se empezou nun hospital en Argentina e estamos analizando a flora bacteriana e atopamos cambios e a xente que foi tratada con este probiótico pois tiña menos inflamación durante a COVID. Entonces, ahora intentamos analizar estes cambios a nivel de COVID persistente. Si estes cambios da flora e modulación da flora bacteriana pode axudar a recuperarse mellor da flora da COVID persistente. Isto deu moito que falar e moita xente está interesada na COVID persistente. A COVID persistente tamén se podemos falar de xente que pasou sanitarios que sufriron a enfermidade pois que teñen estrés e ansiedade nun porcentaxe bestial que nunca se viu neste sector. Podes deberse ao cansancio pandémico e tamén aos efectos disto. Os cativos, como non, isto xa é a nivel non de enfermada COVID, é a nivel do que pasou nos Estados Unidos, por exemplo, 1,5 millón de nenos e nenas perderon un familiar, as consecuencias de un pai, unha nai, as consecuencias que pode ter isto a largo prazo non podemos estimalas agora moito. Isto é un problema de saúde mental impresionante. É a COVID de larga distancia, largo recorrido. Isto é un dos traballos que fixemos un grupo de investigadoras, colegas miñas, e que publicamos os datos, pois que significa COVID persistente? Son cando se identifican síntomas cando pasas a enfermedade e que non desaparecen. Pode ser unha razón. Ou pode que pasaras a enfermedade como un catarriño, como nada, e despois, meses ou semanas despois, apareceche algo. Ou perdes audición, ou tes mareos, ou tes tose. É isto que se denomina como a COVID posaguda, COVID persistente, COVID de longo recorrido, e para min é un tema que vai ser o tema dos próximos anos. Moita xente vai se ver así. Que pasa? Que cando considerase COVID persistente, se despois de 4 semanas, de un mes que te infectaches da COVID, pois tes algún tipo de síntomas. E como comentaba, xa estou acabando para indicaros, fixemos este traballo, esta figura foi a todo o mundo, impresionante esta figura desta muller. Eliximos unha muller porque nos parecía que era o máis simbólico, porque de feito a maioría das persoas que sofren COVID persistente son mulleres, como un 70%. A COVID afecta máis na fase aguda aos homes e máis ás mulleres na COVID de largo recorrido. E ben podedes ver aquí deste montón de bolas, dende fatiga, dende dor de cabeza ata náuseas, vómitos. Todo isto pasa semanas, meses, hai datos ata un ano despois de ter a infección. Hai xente que vive con todo isto. E isto é un desgaste, é un problema socioeconómico de saúde pública impresionante, porque a xente non rinde nos traballos, ten esta fatiga crónica a maioría da xente. Como veis, tiven a fortuna de traballar con estas doutoras, Sandra, Angie, Carol Rosalinda, que eran investigadoras, son doutoras de distintas universidades e hospitais en Estados Unidos, no Karolinska, en Suecia, en México, e que empezamos a analizar todos os traballos que había da COVID persistente para chegar a estas conclusións. Por lo tanto, a fatiga, a maior parte da xente ten fatiga, iso é o máis común, dores de cabeza, trastornos da atención, caída de pelo, problemas respiratorios, etc. E Talía, que se me olvidou esta rapazada aquí.
pois estábamos moi contentas de que sacar estes datos, pero sobre todo mandar esta mensaxe. Non é pasar a COVID e non pasa nada, é o pasala asintomático, ou pasala con síntomas leves, é o que poida pasar despois. Estes datos foron sacados, maior parte, isto era todo no ano 2020, non? Entón, os datos que tiñamos eran de persoas que requeriron hospitalización. Polo tanto, sabemos que 8 de cada 10 que requeriron hospitalización ten un tipo de síntoma de COVID persistente. Os datos de hoxe en día é que é o 10% ou 30%, algo que tamén é bestial, que é un índice, un porcentaxe moi alto, da xente que pasou a COVID, sin requerir hospitalización. Por tanto, imaginadvos a nivel de saúde pública. Este tamén é outro traballo que fixen con o meu amigo aquí Guillerme, que era máis adicado aos cativos, non? Que tamén comparando os adultos cos cativos. Indudablemente os cativos pasan a COVID máis leve ou asintomáticos, pero cando polo menos o 53% deles que pasan a COVID teñen un síntoma que se manifesta semanas despois, non? Estamos agora a facer unha metaanálisis para recoller todos os traballos que existen no mundo en cativos e facer outra metaanálisis para sacar máis datos, procurar máis información. Por lo tanto, isto que significa? Que, por exemplo, hai nenos cativos que teñen un 19% neste traballo que tiñan insomnio, que se dormían, non? Que teñen dor de cabeza, o 10%, é dicir, distintos palpitacións e todo isto, non? Entón, que pasa? Cal é o problema? Que naide o asocia coa COVID ou haber pasado a COVID, porque ao mellor nin se enteraron de que os nenos ou as nenas pasaron a COVID. Entón, que pasa? Que hai que estar atentos, non? A estes síntomas, porque é mellor tratalos ou miralos canto antes, e, por tanto, hai que facer un seguimento, tanto os mestres nos colexios ou os pais nas casas, e se saben ou sospeitan que pode ter algo, pois hai que acudir ao médico. Como a todos estes síntomas hai que tratalos. E ben, como o noso estudio, despois saíron moitísimos máis, o noso foi, deu a volta ao mundo e fixenos uns 600 de entrevistas e falamos moitísimo del, despois apareceron outros con datos moi, moi semellantes, non? Unos era un pouco alarmante, pero despois saliu datos completamente semellantes nos seguintes, non? De decir, trastorno do gusto, trastorno do olfato, dor muscular, todos estes son os síntomas, señais ou cousas que poden pasar despois de, non só neurolóxicos, non? Despois de sufrir a COVID. E xa dúas diapositivas máis e remato, pois solamente mandar esa mensaxe que se de os cativos, como comentaba aquí, o 6% que pasaron a COVID poden ter de pacientes pediátricos, non? Poden ter algún tipo de COVID persistente. Nos adultos é un pouco máis, é o 23%, entre o 10% e o 30%, dependendo dos estudos, que poden ter estes síntomas a largo prazo. Entón, que pasou? Que os Institutos Nacionais de Saúde invertiron moitísimos millóns e están dando diñeiro a nós, os científicos, para investigar COVID persistente. Que tipo de tratamentos é todo o que poidamos ter, non? Eu estou tamén metida aquí, tanto revisando as propostas como investigando estes temas, non? Por exemplo, temos que saber moitas cousas. O espectro de recuperación, cando a xente vai a recuperar, é a primeira pregunta que che din, non? Mira, teño un dor de cabeza que non se me vai, cando vou estar ben, non? Isto non se sabe realmente. Cantas persoas continuan tendo estes síntomas meses despois? Cal é a causa biolóxica xuda a xente? Por qué? Que tipo de vulnerabilidades, tanto xenéticas, etcétera? E ben, outra cousa tamén moi importante, podemos estar, se non se tratan estes síntomas, podemos estar dándolle moita probabilidade a desenrolar outras enfermidades. Isto é o que pode ser máis grave, non? Que che poden desenrolar. Por exemplo, no noso estudo atopamos que houve un desenrolo de hipertensión no 1% dos pacientes, non? É dicir, unha persoa normal que non era hipertensa pasa a COVID e depois ten este problema de saúde, non? E isto hai que investigalo e hai que buscar mellores tratamentos porque vai ser o tema nos vindeiros anos, toda esta xente que pasou a COVID e que pode ter algún tipo de afección, non? Por lo tanto, a avaliación, analizar estas causas é unha intervención. É dicir, acudir ao médico cando hai un problema para que se trate canto antes é fundamental.
E xestionar a COVID persistente será o desafío da saúde pública nos vindeiros meses ou anos, podo dicir, non? Que ven que hai algo que hai que atallar e como? Pois como fixemos coa da COVID, non? Dedicando diñeiro a investigación e traballando duro para solucionar este problema. E con isto xa remato, e sinto se me estendín un poquinho máis, pero espero que non vos parecera moi aburrido. Graciñas. E se tedes unha pregunta que queréis facer agora, estaría encantada de respondervos. Sí. Vamos a chegar porque hai xente que está no streaming seguindo e así escoita todo o mundo, se vos parece ben. Sí. Bueno, como que? Sí. Bueno, cerro. Boas tardes. Antes de nada, moitas gracias, Sonia, polo teu traballo e pola túa labor de divulgación. Pola túa dedicación e realmente falo ben. Todos te entendemos, me parece. Eu quería facerche unha pregunta que penso que preocupa a moita xente. E é que cal é a efectividade das vacinas que xa temos postas ante estas novas variantes, sobre todo a Delta, porque parece que é moito máis contagiosa, eso sí, pero as vacinas que temos siguen a protexernos? E tamén unha segunda pregunta. O virus pode mutar de algunha maneira que sexa imposible que as vacinas que xa temos lle fagan frente, ou haberá que volver outra vez a conseguir outras? O sea, vai ter que ser sempre ir detrás do virus. Eso é o... Sí, non, moi gracias por esas preguntas porque mira, ainda me esquecime de meter os porcentaxes de efectividade, así que agradezcoche moito a que lle pregunta esta. Pois é certo, non? A Delta, como comentei, cambia a perspectiva de todo. E cada vez que hai unha variante, a efectividade das vacinas ou dos anticorpos neutralizantes, pois redúcese. Que pasa? Que afortunadamente estamos falando dos síntomas, non? Entón, que significa isto? Que agora, coa versión anterior do virus, pois tiñamos máis confianza de que o 95% da xente non iba a ter ningún tipo de síntomas. E agora estamos falando de 80%, non? Estes son as de Pfizer, Moderna, a de Johnson, AstraZeneca, un poquinho máis baixo, 67%. É dicir, que significa isto? Que te podes contaxiar e podes ter dor de cabeza, mareos, síntomas, non? As boas noticias, esas son as malas noticias. Ao mellor, co outro virus isto non che pasaba, eras asintomático en que te contaxiaras ou menor probabilidade de contaxiarte, pero que a Delta pasa. As boas noticias é que seguen tendo máis do 90% de protección contra a hospitalización, non? É case o 100% de protección contra a morte. Os porcentaxes estes de 0,0005%, non? Era xente vacinada que se contaxiou da Delta. Por lo tanto, boas novas, pero ben, é dicir, o tema é que cada vez que nos contaxiamos, aunque esteñamos vacinados ou non, ou xente nova que se contaxa, non lle pasa nada, estamos dándolle probabilidades e oportunidades ao virus a mutar e xerar novas variantes, non? A Delta vai ir abaixo, non? O mesmo que pasou na India, o mesmo que aconteceu en Israel, temos que mirar países que xa pasaron por estas fases na que estamos nos agora, e a Delta vai ir desaparecendo, non? O mellor setembro, outubro, e van baixar moito máis, pero ao mellor hai un caldo de cultivo agora en todos os contaxios de que se xenere outra variante. Este é un poquinho medo que temos que en algún momento as vacinas perdan moita máis efectividade, non só nos síntomas, que tamén é grave, pero na hospitalización. Solucións non vamos a ter que volver a empezar de novo. Eso, afortunadamente, é boas novas, non? Por qué? Porque a base e a estrutura, por exemplo, das vacinas das nanopartículas está creada. Sabemos a formulación, sabemos todo isto, entón habería que implementar o que están facendo agora en Israel, non? Que xa o teñen aprobado, unha terceira dose da vacina para a xente máis vulnerable e que ten máis risco de ir ao hospital, non? E isto acontece ca Delta, imagínate que con outra variante máis problemática, pois acontece tamén.
Eu creo que ben, están alerta desto. Sei que Moderna, Pfizer empezaron ensaios clínicos da fase 2 con vacinas novas para unha terceira dose para evitar contra as variantes, non? E están avanzando moito na tecnoloxía das vacinas nasais tamén, non? Entonces, todo se vai ir a mellorar, pero non é empezar de novo cos ensaios clínicos no laboratorio, non? Isto é cuestión de adaptar as vacinas e se fai falta un terceira dose, pois é que vai ter que facer falta, sobre todo a xente menos protexida. A ti. Ahora está a ti. Antes de nada, quería che dar as gracias non só a nivel persoal, senón no nome dunha plataforma educativa, iniciativas do profesorado, por todo o que nos axudaches resolvéndonos dúdas, proporcionándonos información supervaliosa para poder aplicar nos centros, que estamos, inmensamente agradecidos e quería cho transmitir novamente. E despois hai unha mamá que está bastante preocupada agora ca variante esta Delta. Tanto a mamá como o papá están vacinados con Pfizer e teño unha nena de 6 anos. Claro, a nena non está vacinada. Son as persoas que usan moi ben os mecanismos de protección, a nena vai sempre con máscara, de feito, aínda casi ten ela máis ansia de colocala que os pais de avisala, ten moi interiorizado todo o que ten que facer ben, entonces ela quere saber un pouco se levando a mesma vida, máis ou menos, que estuveron levando hasta agora, evitando concentracións, multitudes, todo eso, e a nena usando a máscara, eles usando a máscara, tendo pouca vida social, etcétera, se hai máis posibilidades de que a nena se contaxe ou levando a mesma vida que antes, pois as posibilidades son as mesmas. Sí, sabe, os datos, home, depende un pouco se a nena ten un tipo de problema de saúde. Sí, non. É dicir, os cativos, afortunadamente, teñen un sistema inmune reforzado contra a COVID e, a probabilidade de que enfermen gravemente é moi reducida. Menos mal, non? É dicir, non, especialmente esas idades. Son vectores de transmisión, sí. Poden transmitir, sí. Pero ben, tamén, ao ter a boquiña tracto respiratorio máis pequeniño, especialmente esas idades, pois tampouco transmiten moito. A partir de 10 anos, sí. É dicir, todo isto hai que avaliálo, pero que non, é dicir, os pais protegidos coa Pfizer, que non teñen ningún tipo de problema de requerir hospitalización, non hai que tampouco... É dicir, a variante Delta é máis transmisible e pode afectar a xente con vulnerabilidades serias, pero outra vez, estamos falando da pandemia dos non vacinados, non? Pero os cativos, afortunadamente, teñen máis protección e sofren a enfermedade leve. É dicir, hai que esteñan tranquilos. Obviamente, non hai que expoñer os cativos e se poden poñerlle máscara sempre mellor, non? É dicir, naide quere que os seus fillos se contaxen, non? Aunque non lles pase nada, naide quere iso, porque non sabes en canto a COVID persistente, etc. Pero é un pouco escoitar os datos, ter a capacidade mental de adaptarte e tomar as recomendacións que che fan o mellor posible, non? É dicir, se antes non facía falta máscara aos que estábamos vacinados e agora fai falta, pois porque hai estes datos e indican isto, non? Pois ponse e inténtase axustar estas medidas hasta que baixen os contagios, non? E cando a transmisión comunitaria baixe, pois xa nos podemos relaxar un pouco máis, non? E sempre tendo en conta o de interiores máis perigoso, fora moi pouco perigo. É dicir, tampouco ter unha obsesión tampouco así dese calibre, porque xa mentalmente queima moito, non? Pero ben, é dicir, a xente que ten que se animar de vacinar e para iso teñen que chegar as vacinas canto antes, non? E, polo primeiro que me dixeches, pois encantado, Tati, xa encantada de aquela entrevista que me fixes de como de 15 páxinas, xa me dixe esta rapaza vai me dar a lata, non, pero encantada de que vos pudera servir de axuda e que o que sabíamos daquela é o que sabíamos e foi o que contamos e indudablemente nos centros, os colexios é un sitio que os cativos precisan e os pais temos que estar
tranquilos de que están en sitios seguros, non? Entonces, a información para os docentes é fundamental de que sabedes ben como protexer os nosos fillos. Por lo tanto, os agradecidos somos nós, a vos, non? Ben, e se non hai máis preguntas... Ai, sí. Sonia, gracias pola túa intervención. Eu queria che preguntar, falaches moito do virus, de toda a transmisión e tal. Que sabedes vos, os científicos que estades na primeira línea disso? De onde surgiu o virus? Como surgiu? Como se generou este virus? Primeira ya do millón é que vai ser a última en responderse, creo. Mire, hasta que non haxa datos, é que sin ver os datos, é algo complicado. Eu creo que vai tardar moito, perdeuse a pista cando se podía investigar ali, non? Entonces, hai que investigar máis, non hai ningún tipo de datos. Obviamente, as dianas apuntan que é unha zoonose que se transmitiu do morcego, etc., pero que hai que demostralo, ese é o que intenta facer a OMS, non? Ir a China onde se detectou é facer as investigacións oportunas. Como non temos os datos na mans, non é que falar por falar, non é unha opinión, hai que analizarlo. E é complicado, creo que vai ser un tema moi complicado para analizar. Los que pasaron la COVID, o bueno, los que lo pasamos, ¿tenemos mayor protección que lo que puede dar la vacuna o es similar? O... Sí, gracias por esa pregunta tamén moi boa que non comentei, pero sí, os datos que hai polo momento é que a xente que pasou a COVID é como podes imaginar que é o equivalente a ter unha dose dunha vacina, non? Por lo tanto, se recomenda, se pasaches a COVID, poñer solo unha dose, se as vacinas de AstraZeneca ou de Pfizer ou Moderna, e ten maior inmunidade que a xente que ten as dúas doses e que non pasou a enfermedade. Esos son os datos que temos polo momento. Por lo tanto, lamentablemente pasouse a COVID sin a vacina, pero polo menos quedache o consolo de que das máis protección que a xente que está coa doble dose vacinada. E recomendan que poñer só unha dose. Se pasaches a enfermedade, as dúas doses non che van a aportar maior número de inmunidade, tanto celular como de anticorpos, polo tanto, cunha dose é suficiente. Pero ben, non se sabe, viuse que os anticorpos duran ata un ano na xente que pasou a enfermedade. Por lo tanto, hai protección hasta ese, e non se sabe se máis adiante podes ter máis, pero... Por que está recomendado a maiores de 70, se has pasado el COVID, ponerte 2 dosis? Claro, polas vulnerabilidades, sí. Porque claro, a efectividade das vacinas, o valor promedio, 95%, é de toda a xente, toda a sociedade, non? Pero a xente maior ten menos porcentaxe, creo que era 86% ou algo así de efectividade. Entonces, é como un sistema de... Mal non lle vai facer, é un sistema extra de protección. Entonces, vai en canto á vulnerabilidade das persoas. E a idade é unha delas, non? Ben, pois, se non hai máis preguntas outra vez, agradecerlle a Primitivo estar aquí, a Pablo, bueno, a ti tamén, é dicir, a todo o mundo por vir, e graciñas por escoitarme, e calquera cousa que teñáis tamén me podeis escribir, e estarei en contacto con vos e respondo vos a calquera cousa que sepa, vamos. Graciñas polo vosso tempo.